da vosa presenza. Bueno, comparecemos hoxe, non? Despois deses publicamentos, dos nomeamentos e dos ceses que hoxe temos no Diario Oficial de Galicia, non? Que no que dende a Alternativa Galega de Esquerda queremos mandar dúas mensaxes claras, non? A primeira delas é que o 24M foi unha auténtica lección para Alberto Núñez Feijóo, soubo lela, e o 24M o que fixo foi quebrar xustamente internamente Montepío. Están aflorando todas as loitas internas que existen no Partido Popular de Galicia e con esta remodelación o Partido Popular de Galicia tenta salvar os propios móviles. En segundo lugar, o que estamos dicindo de unha Alternativa Galega de Esquerda é que dimos un primeiro golpe no 24M que amosou o fracaso das políticas de Alberto Núñez Feijóo, pero agora o que nos toca é dar un golpe definitivo que ten que ser xustamente o 20 de decembro. Temos que facer todo o posible para encetar todas as loitas sociais, e quero tamén aproveitar a Indanisa Oficen para dar os parabéns a movilización cidadá, pero tamén as plataformas en defensa da sanidade pública, que foron que conseguiron evidenciar, non? E sinalar que o rei iba a despido e que, por tanto, había que cesar a esa conselleira. Pero, digamos que con maior calado, sí que non cabe dúbida que o Partido Popular ten un problema interno profundo, ten que resolver ese problema interno e o que tamén está posto en evidencia é que as súas políticas fracasaron. Tamén estaría moi ben que o presidente, o señor Feijóo, nos explique que ten pasado para mudar agora a composición das consellerías. Quero dicir, que explique, por exemplo, por que incrementa a vez o número de consellerías, supoño que por darnos a razón a oposición, cando non entendíamos que Medio Rural e Mar, por exemplo, estivesen unidos, ou mesmo tamén o que está pasando con Emprego, ou mesmo o que está pasando con outras consellerías que non se atreveu a tocar, pero que nos vimos defendendo dende a oposición. Por tanto, houbo creba interna en Montepío, houbo, digamos que, non marea, sino un profundo tsunami no corazón da política galega e, efectivamente, agora Feijóo, que sabe que está pues, con un goberno moribundo, move ficha. E un nada máis, e se queredes, non tedes preguntas. Sí, respecto, somos cambios concretos, mesa de interpretación, sí. La interna do PP, que, bueno, non sei. Digo, pero respecto dos cambios, son criticables en sí mesmos, por exemplo, pediron moitas veces a dimisión da Consellera de Sanidade por múltiples motivos, sí. Por fin se produce, esa división que se vai de Medio Rural e Mar tamén se insinuaba e se xa por parte da oposición. Se son criticables os cambios ou algúns están ben feitos ou chegan tarde? Bueno, primeiro, a primeira reflexión que temos que facer, non? Poderíamos entrar nos perfis das persoas que entran, non? No Goberno da Xunta de Galicia. O primeiro perfil, o exalcalde xa de Bayona, non? Bueno, digamos que un perfil absolutamente gris, non? Absolutamente gris. Había hoxe xornalistas, moitos de vos, moitos medios, escritos e non escritos, que a reflexión que facíades era que, bueno, que intentaba darlle a este goberno, non? Con un perfil máis político, se nos vexo, non? É casual que ese perfil máis político xustamente non o faga na Consellería de Sanidade. Volve a incorporar un perfil gris, pero o que damos un chanzo máis nos é que o problema da Consellería de Sanidade, além da conselleira, da doctora Mosquera, como dixo o xe Feijóo, non? Non é só a propia conselleira, son as políticas que practican. E como da Alternativa Galega de Esquerda vimos denunciando, hoxe non pode estar aquí Eva, que perdeu o avión, senón estaría ela mesma explicando, efectivamente o problema son as políticas. Nos temos dito que a Consellería de Sanidade estaba dirixida directamente por Alberto Núñez Feijóo. A clave é que agora mesmo muden as políticas en sanidade. E insisto, o perfil que se ten elexido para esa consellería é un perfil profundamente gris. Un profesional, entre aspas, que a sazón nestes últimos tempos era alcalde de Bayona, pero digamos que irrelevante, non? No, en termos políticos. O seguinte perfil, o de o exalcalde de Ferrol, bueno, pues eu quero pensar que o que non foi quen de conseguir o señor Rei Varela na nosa cidade, seña quen de conseguir agora para os galegos e as galegas no seu conxunto. Digo porque un político fallido, as súas políticas foron derrotadas
e efectivamente non somente non foi capaz de transformar a nosa cidade, senón que, desde logo, as súas políticas foron graves para, para a cidade e a comarca de Ferrolterra. Por tanto, insisto, ese perfil pois, que seña capaz de non facer, non? O de facer o que non foi, foi que de facer na, na propia alcaldía de Ferrol. Non? E despois sí que o problema, non? De tender a man co fracaso da política gandeira ou fatídicamente, non? A crise do sector lácteo, non? Bueno, tende a man para unha parte dos gandeiros e gandeiras con unha persoa bueno, máis discreta, pero insistimos, eses cambios, no caso das políticas gandeiras, máis alo dos cambios de imaxe, hoxe non nos vemos como na torta do grupo parlamentario que vendrá, temos o novo emblema, non? É moi bonito, pero isto non se trata de cáscaras, digo porque observei, non? Cando vinha para aquí, temos novas fotos, novas caras, novas imaxes, non se trata disso. Trátase de que mude a folla de ruta e non de que se fagan, de que se digan as cousas que queren facer, sino que probablemente cheguen tarde. Cheguen tarde porque ata decembro imos estar ocupados coas eleccións xerais e, obviamente, en moi pouco tempo para que a cidadanía poda percibir cambios. Claro, debería de explicar se temos a razón cando dicíamos o de emprego, non? Porque, é dicir, a señora Mosquera foi un desastre para a doctora Mosquera, perdón, foi un desastre para a sanidade deste país, pero a señora Mato foi unha auténtica bomba para as políticas activas de emprego deste país. Isto quere decir que o feito de que o señor Conde seña que leva agora emprego vai permitir recuperar as políticas activas de emprego? Eu creo que non, porque Alberto Núñez Feijóo pensade que no imaginario do Partido Popular é un home radical, forma parte do neoliberalismo do sector máis duro, do máis profundo, por tanto, non creen nas políticas activas de emprego, non creen, acaban de privatizar pues, toda a xestión, non? Das partes pasivas dos traballadores, é dicir, que realmente nos pensamos que non vai haber eses cambios de políticas que permitan incidir na percepción na rúa. Non é certo que se decía o que dixo xa a doctora Mosquera, es que non se entendió bien o que quiso facer, non é problema de entendimento, é problema de desastre de xestión na sanidade galega, é dicir, un auténtico problema. A señora Mosquera nos entendía como clientes. Isto é así, sei ben do que falo, realmente as súas propias declaracións, que non somos clientes e que temos dereitos as persoas deste país. Non? Por tanto, além dos cambios estéticos como o de hoxe no grupo parlamentar do Partido Popular, bueno, pois, nos creemos que non vai haber cambios e o máis importante é que o zarpazo que lleve o 24M a Montepío vai chegar a decembro e vai derrubar efectivamente as posibilidades de éxito de Alberto Núñez Feijóo. Nesa análise que fai de Ribadeira, non sei como interpreta o poder que comeza a acumular no sentido de dirixir campaña, no conselleiro... Eu creo que Ribadeira está en carreira de saída. Non digo, non me atrevo a afirmar que seña de saída para sustituir a Feijóo, pero en carreira de saída para xogar un rol relevante no propio debate. E esperemos que agora, que son de Ferrol, se me permitides, ¿no? Pues, falando dunha das cidades con máis problemáticas sociais, home, pois xa que vai ostentar este poder, ¿no? Que tenga un poquinho a man. A ver cal é a disculpa que empregamos agora para non atender as necesidades de Ferrol, da súa cidade e da nosa comarca. Algo más, pues muchas gracias.